De Hospital Novo fixeron un comunicado de prensa anunciando que non había motivo de alarma, xa que non se verá caso ningún, polo momento, da tan temida infección. A cuestión foi que o comunicado pasará bastante desapercibido. Agora vai ler... Elma. Por suposto que grande honra que unha celebridade como a túa nai viña falar ao noso humilde centro, querida Catalina, exclamou dona Cayetana facendo espaventos coas mans. Primeiro teñollo que consultar a don Ovidio. El quere saber sempre que ven ao centro falar de calquera cousa fora do programa. A ver, pero moito fumador hai por aquí. Paramos un pouco xa. Os da tuberculose, queredes parar? Quen mande ler e non este atento xa verá. Agora vas ler ti. Ao noso profe preocupalle moitísimo a nosa educación. Temos tanta sorte de poner nesta nosa cidade e agora cos teus pais aínda máis. Vaya, mira por onde, que xusto ven aí o noso líder, o noso guía. O pai Foco era como o vento, non había recanto onde non entrase. Que pesadelo de home era nomealo e aparecer. A directora aproveitou para ir transmitirlle a miña proposta. Agora tócache ler, Simón. Iso é nada era. Como non había maneira de que o comunicado médico tivese a repercusión necesaria, pedinlle a miña nai que dese unha charla na escola para tranquilizar a cativada, as profes e as familias. Pero que estades a facer? Xa me estou cansando! Estades xogando chamelada, é iso? Estades facendo iso? É que Nico botouse un... Xa sabemos. E a profe de ciencias contounos que esos gases pesan máis que o aire, entón... Sí, pura supervivencia. Salvámonos polos pelos. Mira que cara teñen os demais. Están verdosos. Claro, e por iso das toses tamén, non? Claro, seguro eran os extertores da morte, Antía, segues lendo ti. E como vos teña que volver a avisar, xúrovos que vos abro un parte. Pero por que páxina vamos? Pola páxina 33. Pero de que libro? Nico e a cámara de gas ou este? Do libro de toda deste mes. O pai Foco era como o vento, non había recanto onde non entrase. Que pesadelo de home. Era nomealo e aparecer. A directora aproveitou para ir transmitirlle a miña proposta, mais o que lle contestou el deixouna descolocada. Os dous empezaron a mirar para min e a facer xestos raros. O mostachón levantaba os brazos e apuntábame co dedo. Agora vai ler... ¡Ya está! Outra vez non. Hola, Ana, todo ben? Necesitas que te sustituya? A entrevista ás 11:30, non? Non é iso, non. Que pasa, Ana? Estás me preocupando. Volveu pasar. Facía xa 5 anos que non me pasaba. Pensei que o tiña controlado, pero... O que? O do teu... Puxeronme dos nervos e fixen pum, en un segundo, xa non había ni... Non, por Deus, Ana. A última vez tardamos horas en atopalos. Bueno, as veces que pasou, sempre estaban cerca, non? Jope, baixamos o patio a na merenda. Iso é todo o que podes pensar. Aquí pasou algo moi raro. Que medo, non entendo nada.
Unha meiga debe ter superpoderes ou algo. Sexa o que sexa é todo culpa vosa. Estaremos mortos. Isto é o ceo. Se o ceo se parece ao colexo, menudo timo. Ademais, aos mortos non lles doe o cu. Au. Creo que nunca me pasara estando tan cabreada. A última vez corteime cun tarro de marmelo tardou, desapareceu todo de enriba da mesa, a comida xa non estaba. E apareceu? Donde apareceu? Dime que apareceu, por favor. Non, a cuestión non é donde, é cando. A mañá seguinte apareceu todo enriba da mesa. Ana, viaxes no tempo. Por que non me o contaches? Vou para lá agora mesmo. Sí, eu xa vou buscar o patio. Onde estamos? Non nos ve. Claro que podemos verte e escoitarte. Volviches te quedar dormida, tía. Claro, é que Adri tirouse un... E deulle xusto. Iso derriba un hipopótamo. ¡Ya está bien! Sí, pura supervivencia. Salvámonos por los pelos. Claro, e por iso tamén o das toses, non? Que éramos exceptores da morte, Saltito, O primeiro cheira debaixo do terro. Una, dos,